O trigal maldito. Outra das lendas coñecidas pola terra de Malpica, terra de mares, é o de trigal maldito. A continuación, ímos contar tal e como aconteceu xa fai moito tempo. A lenda narra-nos a existencia dun pasadizo entre as Torres de Mens e a iglesia, aínda que nunca se poido demostrar a súa existencia. Que un conde malvado raptara unha fermosa moza. A tiña presa no seu castelo. Os aldeáns da vila decidiron ir ao castelo para rescatala. O conde tivo que fuxir polo túnel. Para que non escapase, os aldeáns prenderonlle lume as dúas bocas do túnel. O conde morreu ao non poder escapar do túnel. Dende aquela, o millo que medra en riba deste túnel subterráneo madura máis cedo por mor das maldicións pasadas. A fermosa moza regresou á súa vila, a vila de Malpica.